Bueno, estamos en Castrelos, un dos lugares máis emblemáticos de Vigo. Pero realmente, que vimos a facer aquí, Xiana? Pois vouvos a mostrar os grupos de desenvolvemento social, unha actividade exclusiva na que está Menta, con outros cadeliños que, bueno, teñen tamén os seus problemiñas e que lles axudan moito a mellorar eses medos. O obxectivo é tanto educar os cans ou facilitar que os cans socialicen e perdan medos, como educar as persoas e a como deben interactuar realmente. Pois teño unhas ganas locas de mirar reaccións, claro, de mirar como xoga con outros cans. Uf, a verdade é que xuntar tantos cans e con problemas, pois isto pode ser unha locura. Ai, mira. Hola. Hola, Bimbia! Ostras, quedei flipado coa reacción de Menta cando apareceron estes dous cans. Claro, saliu disparada e non sabía se iba de boas ou de malas. Que contenta se puso Menta, non? Claro, porque son os seus amigos. Como se chaman? Bimbia e Bretema. Bretema e Bimbia. Como molan os nombres, eh? Vese que Bretema é un pouquiño miedosa tamén, non? Moito. E Bimbia ten algún problemiña ou algo, non? Bimbia o que ten é problema físico e pagano con outros cans. Ah, sí? Pero bueno, estamos traballando niso tamén. Podes acariciar? Sí. Os aprendín É moi que... mimosa. Eu aprendín que hai que preguntar antes de acariciar. Sí, encanta. Hola, Bimbia. Hola, que pasa aí? Mima, que tal? Ai, mira, por aí ven outro. Hola. Hola. Mima. Hola! A verdade é que coñecendo a todo o grupo, pois sí, pareceme unha idea, a verdade, que moi boa. Ela ven con nós porque non trae can. Sí, ela é Irene, é pero educadora mira, canina, Os cans conocen, como ves, a claro. coñecen. Bueno, entre as dúas, pois, vigilamos que este todo Hola, ben. que tal? 4 ollos sempre miran mellor que Iso. 2 porque son moitos cans Iso e está hai moitas claro. cousas que ter en conta. Os grupos de socialización que montaron Xiana e Irene son do mellor que pasou nos últimos 6 meses, porque aí é cando vexo que Menta é capaz de evolucionar socialmente e comezo a ver que os tempos que necesita ela son diferentes aos que eu creía. Menta ahora mismo, por exemplo, non quita a correa porque Depende do momento, depende de como estea ela, podese soltar ou non. Como se está, pois, un poquinho cansada, pois é mellor non soltala porque é capaz de marcharse daqui. vale. Eu teño unha pregunta curiosa. Eu sempre teño algún favorito. En este caso, Menta, ti crees que ten algún favorito no grupo? Sí, claramente. Bretema é a súa favorita. Bretema? Sí, hombre. Esta? Esta. Mira, polo carácter, por ser así tan... Simplemente que Bretema entende quizás mellor a Menta que as outras cadelas e der o mellor como das dúas personas. Igual lle veñen moi directas, non? Ou algo. Que eu creo que quizás é que Menta é bastante nerviosa e Bretema é tranquila. Sí? Sí. Xa vimos que a Menta gustalle este contacto con estes cans, son amigos seus, isto é gracias a, pois, todas esas veces que quedaron xuntos. De que lle gusta, agua, Mira, Menta. Cun día de calor como hoxe, normal que se metan na agua. Eu tamén me metería. Felipe vese que lle gusta agua a Menta, non? Sobre todo cando ten calor. É un galgo, ten moi pouca grasa e en cuestión de soportar o calor non é a súa mellor característica. Que ben senta a uiña nas patas, eh? Estaba desexando, Menta, refrescarse, poder mollar as patas, pois é un alivio, sabíamos o ben que lle sentou a Menta, parecía outra cadela despois de refrescarse. Bueno, e hoxe, por exemplo, un día con este calor e tal, que exercicio tes pensado para hoxe? Ao final hai que contar que Menta pois está cansadinha, xa, leva un día pois de jetreo. Pois centraríame na relaxación. É algo que facemos sempre ao final de Yoga, cada algo así paseo. como yoga pa cans? Buscamos a calma, sin facer as anas, pero buscamos a calma e a relaxación. Eu eso de yoga pa cans teño que velo. Non se queres? Veña, Vamos a ver vamos, como fa. eu todo que sea relajarme, a mí encanta tamén.